Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información hoxe, luns día 12 do mes de xaneiro de 2026. Imos ca información na radio e na televisión municipal de Cerceda, donde lles falaremos de actividades xa para este sábado que ven. Haberá cine para todos, saberemos que película e cando. Tamén falaremos de que este domingo que ven, hai teatro infantil, saberemos cal, e recordamos ese programa de promoción da saúde a que se poden anotar todos aqueles que queiran. Imos a recordar un foro sobre a industria verde en Cerceda que organizou a Voz de Galicia en colaboración co Concello de Cerceda e que poderán seguir íntegramente o remate deste informativo. Falaremos de doazón de libros, xa que un veciño fixo unha importante doación de libros á Biblioteca Municipal de Cerceda. Falaremos tamén da Oficina de Rexistro Clave do Concello de Cerceda, da ITV de Turismos, que estará a próxima semana aquí en Cerceda, e nos deportes repasaremos os resultados deportivos dos nosos equipos desta fin de semana. En canto tempo, que é protagonista hoxe, en concreto estamos tendo un tempo desapacible, chuvias e fortes ventos, teñan precaución, mañán haberá melloría, aínda que non se retirarán as precipitacións. Eso será para mañán nun informativo que agora comeza. Como decíamos ao principio, o Concello de Cerceda, a través da Concellería de Cultura, programou para esta fin de semana dúas actividades de lecer. Este sábado que ven, este próximo sábado, hai cine para todos. Este próximo sábado, día 17, ás 8 da tarde, no Auditorio Municipal de Cerceda, se proxecta a película Mais Cuñados, unha comedia que é a secuela da primeira parte, Cuñados. Esta é a segunda parte, unha nova aventura dos cuñados, que arranca coa aparición de un cadáver xusto no medio da ponte internacional de Tui. Este feito ven de ocurrir fai uns días. Chega o Carnaval, chega o Antroido e a familia Ribeiro se prepara para disfrutar das festas favoritas de todo o bon ourensán. Isto será unha pequena sinopsis desta película divertida, Cuñados, que terá lugar Mais Cuñados, a segunda parte, a secuela de Cuñados, que terá lugar este sábado, 17 de xaneiro, ás 8 da tarde, no Auditorio Municipal de Cerceda, de xeito gratuito. Así que xa saben, teñen unha cita para divertirse e pasalo ben en Cerceda, no Auditorio, o próximo sábado. Mais Cuñados. E o día seguinte, o domingo que ven, hai teatro infantil. Este domingo que ven, día 18, teremos un espectáculo infantil. Será ás 12 do mediodía no Auditorio Municipal de Cerceda, con entrada gratuita. Cultura Activa, Sociedade Cooperativa Galega e Félix Rodríguez coproducen e presentan o espectáculo Mais Sabor, unha proposta cómica para público infantil e familiar de creación propia e dirixida por Abelino González en torno ao mundo da gastronomía e da alimentación saudable. Mais Sabor mestura música en directo, maxa, humor, moito ritmo e participación do público. Tras o éxito da primeira parte de Sabor, estreada en marzo de 2017, agora Félix Rodríguez e Fran Rey convírtense de novo en dous recoñecidos chefs que nos ofrecen unha comida moi musical para toda a familia. O food truck de Mais Sabor chega a Cerceda, un carro de xantar de grandes dimensións do que xorden infinidade de xogos cómicos, xogos máxicos e unha chea de elementos e trebellos cos que cociñar, música, un menú de degustación con propostas dos 5 continentes que deixará a todo público con moi bo sabor de boca e ganas de repetir. O domingo, ás 12 de mediodía, teatro musical familiar para toda a familia. Mais temas, falamos agora dese programa de promoción da saúde que se leva a cabo no Concello de Cerceda xunto coa Dirección Xeral de Saúde Pública da Xunta de Galicia. Organízase un programa de promoción da saúde que abrangue a actividade física, a alimentación saudable e hixiene do sono, así como o benestar emocional. Esta actividade se vai a prolongar de xaneiro a xuño todos os xoves, de xaneiro a xuño
todos os xoves en actividades teórico-prácticas. Serán no Viveiro de Empresas de Cerceda, no Acevedo. O programa vai a comenzar con alimentación saudable. Esa será a primeira parte en sesións teórico-prácticas sobre alimentación saudable, o prato de Howard, o planificador de comidas e o etiquetado nutricional será a temática. Comenzarase o xoves 15, é dicir, comenzarase xa este xoves que ven, día 15, e continuará o xoves 29 deste mes de xaneiro, ás 11 da mañán, no Viveiro de Empresas de Cerceda. Tamén haberá obradoiros prácticas de almorzos saudables. Serán os xoves quincenalmente, en este caso cada 15 días, durante os meses de abril e maio, e tamén talleres de cociña. Eso será a primeira parte. A segunda parte, o segundo tema será o benestar emocional. Haberá charlas informativas e sesións prácticas pensadas para cuidar a mente e as emocións. O programa está pensado para compartir, aprender e sentirse mellor. En este caso, será xa o xoves 22 de xaneiro, comenzará o xoves 22 de xaneiro e continuará do xoves 5 de febreiro ao xoves 12 de marzo. Serán todos os xoves, ás 11 da mañán, no Viveiro de Empresas de Cerceda. E por último estará a actividade física con sesións informativas sobre conceptos básicos da actividade física e as recomendacións. Isto será o xoves 26 de marzo, ás 11 do mediodía, no Viveiro de Empresas de Cerceda. Incluye tamén Camiña e Conecta, que serán paseos pola contorna do Concello de Cerceda. Esos serán os xoves durante os meses de abril e de maio ás 11 da mañán. Si queren inscribirse gratuito, pero poden inscribirse, obter máis información neste teléfono, tomen nota, no 881 98 15 53, 881 98 15 53, ou poden poñerse en contacto cos servicios sociais do Concello, que están na terceira planta da Casa Consistorial polas mañáns, ou poden tamén chamar ao teléfono de servicios sociais 981 68 60 68. Cambiamos de tema para falarlles agora de un foro sobre industria verde en Cerceda. No pasado mes de novembro, a Voz de Galicia, en colaboración co Concello de Cerceda, organizou un foro organizado pola Voz de Galicia, un foro dedicado á Mesa da Industria Verde en Cerceda. O foro, moderado polo periodista Toni Longueira, nel interviron David Rivas, do grupo Sol Cerceda, Manuel Gamboa, director xeral de Saicapac, Manuel Iglesias, CEO do Grupo Cetus, Javier Domínguez Lino, presidente de Sogama, e o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez. Son 4 empresas ubicadas en Cerceda que representan gran parte da industria verde do noso concello. Falaron todos da súa actividade pasada, da actividade actual e da súa actividade futura. O alcalde de Cerceda falou da importancia que tivo e ten para Cerceda este tipo de empresas, facendo un repaso ao pasado industrial do concello, como se atopa na actualidade de Cerceda e cal será o proxecto de futuro do seu mandato no tocante a industria verde, unha clara aposta municipal respaldada por os veciños na súa maioría. Imos escoitar un extracto desta intervención, neste caso do alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, que facía unha valoración deste foro, e despois todos aqueles que queiran o remate deste informativo terán íntegramente todo o que foi este foro. Bueno, eu simplemente darlle, como antes comentaba, as gracias a todo o mundo que leva a cabo iniciativas económicas no noso concello, porque son fundamentais para impulsar a filosofía da administración pública que nós queremos facer. Unha filosofía, como antes decía, que redunda en favor das veciñas e dos veciños, e para iso o movimento económico é absolutamente fundamental. E tamén se me quedaba antes na palestra, porque iba respondendo ao fío das intervencións de todos, incluso sobre o que decía Javier, de que cando se asentou Sogama, pois houbo unha certa contestación. Hai que decir que con respecto aos proxectos de eido medioambiental e enerxético, polo xeral é moito peor dentro da agitación social a expectativa que a realidade. Normalmente, cando a realidade se pon en marcha, xa todos eses temores se desvanecen. Por qué? Porque ti temes o que non ves.
o que ves e funciona e dá unha serie de resultados, ainda que, obviamente, de vez en cando xera unha serie de molestias, xe é algo que pasou, xe é algo que normalizas e sigues coa túa vida e, ademais, aproveitando esas cuestións positivas ás que antes facía referencia. Como responsable do Concello de Cerceda, decir tamén que recollemos en boa medida pois todas as aportacións que dende aquí se fixeron, que trataremos na medida do posible dun xeito sostible de que Cerceda medre. Hai cuestións como a ampliación da Escola Infantil Municipal que estamos acometendo neste momento que van nesa dirección e, sobre todo, e ante todo, como gran prioridade, que a xente de Cerceda viva ben. Quero dicir, a cuestión cuantitativa impórtanos, pero sempre supeditada á cuestión cualitativa, que para nós é absolutamente fundamental. Pero, sen dúbida, ese desenvolvemento, ese crecemento de cara á próxima década, hai que buscalo sempre que se manteña dentro dun prisma de sostibilidade que vaya en beneficio das nosas representadas e dos nosos representados, que son os que nos poñen aquí, e temos que mirar na medida do posible por eles. Pero a función que esta xente fai en favor desas políticas é absolutamente fundamental e quero aproveitar para reivindicalo hoxe aquí. Cambiamos totalmente de tema para falarlles de doazón de libros e de unha, en este caso, doación que fixo un veciño á Biblioteca Municipal de Cerceda. A Biblioteca Municipal de Cerceda ampliou a pasada semana a súa bibliografía ao recibir unha interesante doazón por parte de Carlos Alonso Vázquez, veciño da Silva, fincado en Suiza, unha xenerosa doazón con centos de interesantes libros para a Biblioteca Municipal Xosé Neira Biblas. Os exemplares pasan a enriquecer o noso fondo bibliográfico dende moitas materias e formatos diferentes. A partir de agora, calquera veciño pode disfrutar tamén de xeito gratuito deses libros doados por este veciño, que o Concello quere agradecer públicamente este xesto. Mais temas, agora imos a falarlles de a oficina de rexistro clave que ten o Concello de Cerceda e que emite credenciais digitais para relacionarse electrónicamente coas administracións. A identificación clave realízase de xeito presencial. Teñen que achegarse á casa do Concello e ali un empregado público nunha oficina se encargará de verificar a identidade mediante a presentación do DNI e un número de teléfono móvil donde lle chegará a mensaxe SMS de benvida ao sistema e xa quedaría activo. Clave é un sistema, insistimos, que permite a identificación ante as administracións públicas de xeito telemático e poden acadalo aquí en Cerceda. En canto a ITV de Turismos, pois que sepan que a semana que ven estará en Cerceda a unidade móvil da empresa Supervisión e Control, que se encarga da ITV dos Turismos. Estarán os días luns, martes e mércores da próxima semana, luns 19, martes 20 e mércores 21. Aínda queda algunha praza libre, se alguén quere, pode pedir cita telefónica chamando 981 92 80 80 ou na súa páxina web www.sicitv.com. Lembren que a ITV de Turismos estará nos aparcamentos superiores do Parque Acuático no Acevedo. Repasamos os resultados da fin de semana dos nosos equipos nas diferentes categorías do fútbol, comenzando pola primeira categoría Galicia de fútbol, donde o Queixas, o noso representante, que viña de vencer no último partido na casa, perdeu pola mínima en Melide. Cire de Melide 2, Queixas 1, e ademais perdeu no tempo de desconto. O descanso vencía por 0-1 o Queixas co tanto de Pablo, pero na segunda metade o Melide empataba e xa cando pasaban varios minutos do tempo regulamentado, é dicir, dos 90 minutos, foi cando o Cire Melide conseguiu tanto da vitoria e fuxiuselle un punto o Queixas. Na terceira categoría Galicia, os tres equipos que nos representan tiveron estes resultados. O Atlético Cercedense vencía por 2-1 o Mesía. No descanso xa vencía o Atlético Cercedense por 1-0 e os tantos do Atlético Cercedense foron acadados por Marcos Martínez e por Bruno. 3 puntos máis para o Atlético Cercedense, que sigue na soloita na clasificación por o ascenso directo e, en este caso, máis igualado porque houbo pinchazo tamén dos equipos de arriba. Pola súa parte, o Rodís perdía por 3-0 en Coirós. Coirós 3, Rodís 0, xa no descanso
perdían 1-0. E o San Martiño perdía polo mismo resultado en Visantoña. Visantoña 3, San Martiño 0, tamén no descanso xa perdían 1-0. E no fútbol femenino, na terceira división galega de fútbol femenino, o equipo Atlético Cercedense sigue encabezando a clasificación con unha nova victoria solvente. Atlético Cercedense 6, Sporting Burgo B 1, xa no descanso vencían por 5 tantos a 0. Final do encontro, 2 tantos de Ainhoa, 2 de María, 1 de Laura e outro de Sara Fernández. Sellaron 3 puntos máis para o líder, para o Atlético Cercedense femenino. No fútbol xuvenil, o Atlético Cercedense empataba a 3 tantos contra o Calasanz B. Calasanz B 3, Atlético Cercedense 3. No descanso perdían por 2 tantos a 1, o Atlético Cercedense en a segunda metade daba a volta o marcador e ao final o equipo do Calasanz empataba o encontro. Os tantos de Sergio, que conseguiu 2 tantos, e de Pablo foron suficientes para conseguir un punto a domicilio e intentar fuxir e subir postos na clasificación. No fútbol cadete, o Atlético Cercedense sigue a súa marcha imparable como líder. Visantoña 1, Atlético Cercedense cadete 3. 0-2 xa vencían o descanso. Ao final os tantos de Xavier, de Arón e de Antón foron os que fixeron sumar 3 puntos. O equipo infantil tamén vencía na casa. Atlético Cercedense Infantil 4, Visantoña 3. Houbo que sufrir para conseguir a vitoria. O descanso se chegaba con empate a 2 tantos. Os goles do Atlético Cercedense foron acadados por Asier, por Leo, por Luís e por Sergio. O equipo Alevín A perdía claramente en Sada, igual que o equipo Alevín B. Sada 11, Atlético Cercedense Alevín A 0 e Sada B 6, Atlético Cercedense Alevín B 1. Os benxamíns, ambos os dous, conseguían diferentes resultados. O benxamín A vencía en Pastoriza, Pastoriza 1, Atlético, ou mellor dito, perdía pola mínima en Pastoriza, Pastoriza 1, Atlético Cercedense benxamín A 0, e tamén perdía o equipo B, a Ordes B 2, Atlético Cercedense benxamín B 0. Si vencían fora da casa os prebenxamíns, Pastoriza 1, Atlético Cercedense prebenxamín 2, victoria fora da casa. No fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, o San Martiño aínda máis líder, que vencía o segundo clasificado 0-1, Campanal de Loureda 0, San Martiño de veteranos 1, tanto de Marco, e a 10 puntos xa ten o segundo clasificado a mitade de liga na clasificación. Pola súa parte, o Cerceda nesta mesma categoría perdía na casa pola mínima contra o Narón. Cerceda 1, Narón 2. O tanto de Vilariño non serviu para puntuar. E na segunda B de veteranos, Rodís 0, Piadela 0, foi empate a 0 tantos o xogado onte pola mañán no campo das Tinajas. Xa rematamos co tempo revolto que estamos tendo, xa que hoxe estamos tendo unha xornada de inverno, e para a xornada de mañán martes Galicia continuaremos baixo o dominio das baixas presións, polo tanto seguiremos con inestabilidade atmosférica. Pola mañán será cando haxa máis actividade, xa que a fronte activa que estamos tendo hoxe seguirá mañán deixando precipitacións xeralizadas localmente fortes na mitade norte e a cota de neve descendendo os 1200 metros. Temperaturas mínimas en lixeiro descenso, mentres máximas seguirán sin cambios e os ventos seguirán soplando do suroeste moderados e incluso en un momento fortes. Pois co tempo rematamos hoxe o informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez, na televisión de Manuel Eirís e na redacción que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.